Dende que chegou o Partido Popular ao Goberno, ainda que o Goberno, como habitualmente, non suele estar presente durante os plenos, entraron como un elefante nunha cacharrería, facendo moito ruído, destrozando todo o seu paso, empregando as excusas máis baratas para justificar as privatizacións e os recortes, intentando reducir o ridículo o discurso de aquelas e de aqueles que defendemos por enriba de todo a sanidade pública, desprezando a opinión de todo e de todo aquel que non pense como a vostedes, aínda que sexa neste caso os doentes ou aínda que sexa neste caso os profesionais. Entraron vostedes como entran no resto de servicios públicos, destrozando, esnaquizando e aplicando o seu rodillo ideolóxico, vanagloriando o privado e ninguneando o público, actuando con prepotencia, como realmente se suele comportar, despreciando os que non somos como a vostedes, insultando a inteligencia, ofendendo a memoria e destilando mediocridade no seu discurso. Insultan vostedes a inteligencia cando argumentan, por exemplo, que retirar o pleno dereito o acceso aos tratamentos de dispensación hospitalaria faise para igualar a prestación entre os diferentes territorios do Estado. Se vostedes de verdade argumentan que había desigualdade entre os distintos territorios do Estado, por que non se deixa de cobrar estas medicacións en calquer sitio do Estado? Por que se fai a medida contraria e se lle obliga a pagar a todas as persoas? Claro, eso non o conta. Para igualar, pois igualamos a baixa, cobrándolle a todo o mundo, instalando o repago. Os seus argumentos son mediocres e desprecian, como xa dixen, a opinión das profesionais e dos profesionais que advirten do perigo de que as persoas, os doentes, poidan abandonar os seus tratamentos definitivamente ou parcialmente, que non os tomen adecuadamente. E que advirten, ademais, da tremenda desigualdade que vai xerar esta medida. Que lembramos, unha vez máis, que se lle aplica a pacientes con cancros graves de próstata, de rin, de mama, leucemias, de hepatite C, de citomegalovirus, que suelen ser pacientes de SIDA, e de moitas outras. Que se non toman adecuadamente os tratamentos, poderán padecer, no caso dos cancros, importantes dores, grave empeoramento, afectación de novos órganos, no caso de hepatite, dores abdominais, destrucción do fígado, cancro hepático, no caso do citomegalovirus, perda da capacidade de visión, dificultade respiratoria, danos cerebrais e incluso demencia. E todas estas que Porque ás veces é que é cuestión de contexto. Señor Fajardo, non te pedía vostede opinión, por favor, estou a falar coa señora Solla. Por favor, a ver se intente falar agora, a ver. Bueno, estaba comentando que evidentemente que todas estas, e tamén as que non nomeei porque hai máis, no caso de que os tratamentos non se continúen, evidentemente rematarán coa morte dos doentes. Seguramente no turno do goberno, como fan sempre e marcado nese discurso mediocre que suelen empregar, chamarásenos catastrofistas, demagogos, populistas, verdade, seguramente eso teñen escrito no papel. A mí gustaríame saber que faría ou que pensaría se fosen vostedes esas persoas enfermas cunha esperanza de vida e cunha calidade de vida que dependa directamente, evidentemente, do continuar con estes tratamentos e cunhas pensións das máis baixas do consumo do Estado. Ademais, xa está amosado que simplemente van quedar exentos do pago o 3,14% da poboación, por si se senta ademais a tentación de dicir que só vai a ser para uns poucos. Díganlles vostedes a esas persoas que non vai a ser para tanto. Díganlles vostedes que, total, como non vai a afectar a todo o mundo, que van a ser poucos, como xa dixo algún membro da Consellería. Díganlles que aplican esta medida a pesar de que xa recoñeceron que o aforro ia ser francamente escaso ou, como xa se dixo aquí, prácticamente nulo, porque vai haber que investir e modificar
as farmacias hospitalarias e os sistemas informáticos. Probablemente non lle digan, porque actúan vostedes de maneira cobarde. Prefiren esconder a súa responsabilidade detrás dunha excusa antes que recoñecer a súa ideoloxía, esa que permite que baixo o artigo 135 da Constitución se pague antes a débeda que sufragar a sanidade pública para todas e todos, incluída a destas persoas. Esa que lles permite dicir que a xente sen recursos sea a súa máxima prioridade, mentres permiten que continúe habendo xente rebuscando nos colectores do lixo. Esa que lles permite inxectar cartos aos bancos, mentres estes desafiuzan xente das súas vivendas ou lle rouban os aforros dunha vida. Esa que a vostedes lles permite continuar pechando camas dos hospitais públicos, mentres as listas de espera non paran de crecer e vostedes manteñen as prebendas aos hospitais privados. Vostedes satisfacen a súa ideoloxía, polo tanto, a costa do sufrimento da clase obreira, dos da baixo, aos que cada vez vostedes lle retiran máis cousas. Agora, incluso as medicacións para cando xa están moi enfermas, cando xa non poden vender a súa forza de traballo e, polo tanto, para este sistema non representan absolutamente nada. Non me resisto a rematar, como rematei xa na Comisión de Sanidade o mes pasado, co poema de Bertolt Brecht, Moitas maneiras de matar. Hai moitas maneiras de matar. Pode meterte un coitelo polo ventre, quitarte o pan, non curarte dunha enfermidade. Meterte nunha mala vivenda, empurarte cara ao suicidio, torturarte veiga a morte por medio do traballo, levarte á guerra. Só poucas destas cousas están prohibidas no noso Estado. Penso que non fai falla dicir máis nada.